Que tal, saudos? Galicia presentouse en Fitur como unha terra acolledora e un refuxio climático. A nosa comunidade participou un ano máis na Feira Internacional de Turismo, centrando a súa proposta na natureza. No stand galego desenvolvéronse infinidade de actos promocionais da Xunta, das 4 deputacións, de concellos ou de diferentes xeodestinos. Nos vindeiros minutos imos repasar o que deu de si Fitur e que ten interese para a nosa contorna. Comezamos. Galicia promocionouse un ano máis en Fitur, a Feira Internacional de Turismo máis importante de España. Nesta edición de 2025, nas 3 xornadas dedicadas ao público profesional, o stand galego acolleu medio cento de presentacións da Xunta e de distintas administracións ou entidades. O primeiro deles foi o acto de Turismo de Galicia. Este ano a Xunta apostou por presentar a nosa comunidade como un destino acolledor, auténtico e con proxección internacional. Ademais da natureza, outro dos recursos dos que quere presumir Galicia este ano é do seu clima privilexiado. Ya estás en Galicia foi o lema elixido este ano pola Xunta nunha aposta por consolidarse como un destino con proxección internacional, convertendo a acollida da xente en protagonista. Nos, a través do lema do stand que ya estás en Galicia, pois vamos poñer en valor esa acollida que os galegos veñen practicando desde tempos inmemoriais, moi ben reflectido no Camiño de Santiago desde o século VIII. Ademais, coa natureza como principal escenario. Fundamentalmente a natureza, a nosa aposta polos produtos relacionados coa natureza cada vez é máis importante. A proposta galega tirou dunha das grandes bazas coas que conta a nosa comunidade o seu clima nun momento onde o cambio climático pode ser determinante tamén para o futuro do sector turístico. Esas condicións do clima galego, pois agora mesmo son unhas vantaxes. Son vantaxes para, sobre todo no turismo estival, ao longo do verán, pois realmente pois esas condicións tanto naturais como climáticas nos benefician a Galicia e ao norte de España. Durante esta edición de 2025 de Fitur desenvolvéronse no stand galego infinidade de actos promocionais da Xunta, das 4 deputacións, de concellos ou de diferentes xeodestinos, todo baixo paraugas da proposta galega. Sí, a verdad que para nós é unha satisfacción que distintos entidades de promoción e distintas administracións das 4 provincias galegas aposten por o stand de Galicia para presentar os seus produtos e as súas propostas e que aposten tamén por a marca Galicia. Ademais, neste 2025 a Xunta decidiu reutilizar o stand da pasada edición, renovando o seu deseño para adaptalo á nova proposta. Unha aposta, explicaron dende o Goberno galego, pola sostibilidade. O Goberno galego, ademais, ten a vista posta xa no Xacobeo 2027. Aproveitaron Fitur para presentar a maxia do Camiño Portugués da Costa. No acto destacáronse os datos de afluencia de peregrinos o ano pasado da ruta xacobea que comeza no Porto e pasa pola Guarda, Oia, Baiona, Nigrán e Vigo. Tamén se proxectaron imaxes do Mosteiro de Santa María de Oia e do proxecto Lighthouse Baiona, dúas iniciativas para dotar o percorrido xacobeo con novas instalacións de uso turístico. Trátase da reforma do propio mosteiro e da recuperación do faro de Cabo Silleiro. Concretamente, o Mosteiro de Oia acollerá un hotel de 4 estrelas e un restaurante. En Cabo Silleiro, a rehabilitación do faro pequeno xa está ao servizo de peregrinos e público en xeral cun novo establecemento de restauración, mentres que no faro grande realizaránse obras para que poida acoller un hotel e un restaurante. No 2024, un total de 75.000 peregrinos retiraron a súa Compostela tras realizar o percorrido do Camiño Portugués da Costa. O 80% deles eran estranxeiros, especialmente alemáns, norteamericanos e italianos.
E como sempre, da man da Xunta, o Clúster de Turismo de Galicia. A entidade aproveitou a súa presenza na Feira de Turismo para dar a coñecer o programa Simada, un sistema de monitorización e análise de datos de aloxamento. A esta ferramenta pode acollerse de xeito gratuito calquera empresa do sector. O Clúster de Turismo de Galicia aproveitou a súa presenza hoxe en Fitur para presentar o programa Simada, unha ferramenta para monitorización e análise de datos de ocupación, previsión ou prezos que a entidade pon a disposición das empresas de aloxamento. Trátase dunha novidosa proposta promovida pola entidade, con afán de continuidade, que conta co financiamento da Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, en colaboración coas asociacións integradas, a que pode acollerse de xeito gratuito calquera empresa do sector que o desexe. O sector e os empresarios, os establecementos, o que teñen que ter en conta é de que esa ferramenta tamén lles vai axudar a eles. Non solamente é para ter datos a nivel de estrategia ou de facer promoción a nivel Galicia, sino que para o propio establecemento lle vai a valer para tomar moitas decisións en moitos sentidos de precios, de ver como está os establecementos de alrededor, ver como está o territorio, ver como se está comportando o turismo na súa contorna. Por lo tanto, o que invitamos é a que a todos os establecementos se unan, temos información na nosa página web, pero se poden poñer en contacto co clúster para o que precisen neste sentido. O Simada permitirá poder monitorizar datos de apertura de establecementos, capacidade disponible, contratación, fixación de prezos, datos de ocupación, pero tamén moito máis. E van a ter a ventaxa tamén de que eles van a recibir os seus datos, o sea, tamén lle van a valer os propios establecementos os datos para tomar decisións de precios ou de estrategias, non? A final é unha ferramenta que o que busca é a rentabilidade do sector, algo polo que estamos traballando, é algo que está dentro do plan estratégico de Galicia 2024-2030. O obxectivo é ofrecer de primeira man información sobre as reservas e prezos dos diferentes establecementos de aloxamento para poder así adoptar as mellores decisións no ámbito empresarial. En definitiva, unha ferramenta estratégica para potenciar a rendabilidade e competitividade das empresas do sector. E como sempre en Fitur, intensa a axenda do Clúster de Turismo de Galicia. A entidade mantivo un senfín de reunións de traballo, todo centrando a súa estrategia na súa aposta pola desestacionalización e a internacionalización. É a feira máis importante do turismo no mundo, xuntámonos moitos empresarios do sector turístico neste espacio da Xunta de Galicia, e o clúster pois desenvolve un papel fundamental, volve outra vez a coordinar as mesas de traballo no que os profesionais de turismo pois fan os seus negocios. A Fitur vense a facer negocio, ven a mostrarse a gastronomía, a parte cultural de Galicia, ese camiño de Santiago, esas praias, ese no turismo, en definitiva, a forma de ser dos galegos e a forma que temos tamén de acoller a xente que ven a Galicia, porque a xente o turista cando ven a Galicia se sinte como na propia casa. Fitur é un escaparate boísimo para poder presentar Galicia con todos os recursos que ali temos. Bueno, toda a xente ven a Fitur, é a feira máis importante que temos en España. Galicia, por tanto, ten que estar, ten que amosar todo a súa beleza, que non é fácil porque son moitas cousas as que podemos aportar. Penso que cada ano podemos amosar diferentes valores que temos en Galiza nesta feira a diferentes públicos e aos mesmos que repiten e que ven unha Galiza diferente, unha Galicia máis ampliada en contidos, en recursos ano tras ano. A Deputación de Pontevedra descubriu en Fitur unha campaña que cualificaron de rompedora. Por primeira vez, o interior da provincia foi o protagonista, sen ningunha alusión á costa. Dende o organismo que preside Luis López, creen que esta estrategia de Rías Baixas permite ao visitante descubrir unha parte descoñecida da provincia. Defenden que a acción turística ten que chegar aos 61 concellos. Este ano a Deputación de Pontevedra apostou por levarnos terra adentro para amosarlle ao mundo que o destino Rías Baixas é moito máis que costa. Aproveitaron o seu paso por Fitur para difundir os atractivos que ofrece o interior da provincia de Pontevedra. O presidente fala dunha campaña rompedora. Rompedora porque a segunda provincia de España que máis quilómetros de litoral ten non falou de costa, sino de interior. A que máis bandeiras azuis non mostrou nada de mar. A provincia das bateas non hai bateas, a das illas si, Ons ou Arcís non apareceron as illas. A máis soleada de todo Galicia non houve mar, senón que foi todo terra, interior. Por primeira vez
houbo unha presentación dunha campaña na que non apareceu nada de mar. Unha aposta polo territorio máis descoñecido da provincia para que a acción turística de Rías Baixas chegue aos 61 concellos pontevedreses. Todo isto baixo o lema Cando volves. Ven a recoller ese sentimento de hospitalidade, esa acolledores que somos en Galicia e logo, por suposto, queremos, porque así o recolle a nosa estrategia, levar todo o turismo a toda a provincia, aos 61 concellos da provincia. Os 61 concellos son Rías Baixas. E no interior de Galicia, pois hai moito que descubrir, moito que ver. A proposta contou cunha gran acollida. A presentación da Deputación de Pontevedra encheu o expositor galego na Feira de Turismo. É unha mostra de que as Rías Baixas desperta moito interese, non só en España, senón tamén fora de España, e o que nos está a levar que, por exemplo, en turismo internacional teñamos un incremento como o que teñamos, e dentro dos propios aquí nacionais, pois hai moita xente que ten moitas ganas de vir a descubrirnos, pero que os que viñeron queren volver. A axenda da Deputación de Pontevedra e Madrid estivo ateigada de citas nos 3 días dedicados ao público profesional en Fitur. O Goberno provincial organizou máis dunha quincena de actos. A posibilidade de estar nunha feira das máis importantes do mundo desde o punto de vista turístico non podíamos desaproveitala, e de aí pois toda esa intensa axenda que tivemos de encontro de actos, e non só a miña como presidente ou da deputada Nava Castro, senón de todo o personal Rías Baixas, que está a realizar un traballo magnífico onde xa se prepara con unha antelación moi grande pois todo ese tipo de encontros. E xa teñen a vista posta en vindeiras accións turísticas, por exemplo, asistindo en breve a unha feira en Berlín. E a Deputación da Coruña participou este ano en Fitur centrando a súa campaña na gastronomía e no deporte. Neste último caso, poñendo o foco na primeira vía verde coa que conta a provincia. Trátase dun itinerario que discorre polas antigas vías do tren entre os municipios de Cerceda e Santiago. Con máis de 36 km de lonxitude, estamos a falar da senda deste tipo máis longa de Galicia. Hai unha vertente deportiva na que vamos a promocionar algo que para nós é moi importante, moi ilusionante, como é a Vía Verde Santiago-Tambre-Lengüelle, a Vía Verde máis longa de Galicia, a primeira da provincia da Coruña, que vai ser escenario tamén dunha fabulosa gastronomía interior, pero que tamén vai a ser escenario de múltiples probas deportivas, porque se presta perfectamente para a práctica deportiva, para o aproveitamento social, paseos, sendeiros. Por lo tanto, pensamos que é un bo produto para presentar aquí en Fitur. A Mancomunidade do Salnés amosou en Fitur outra forma de facelo camiño. O organismo comarcal quere adiantarse ás necesidades dos visitantes buscando cativar os peregrinos de alto poder adquisitivo que escollen paradores ou hotéis para descansar no canto de ir a albergues. Un perfil de visitante que busca experiencias novas vinculadas a un turismo de calidade. A Mancomunidade do Salnés puxo foco este ano en Fitur na potencialidade do Camiño de Santiago. O organismo comarcal leva tempo observando o perfil do peregrino que atravesa a comarca, polo que aposta por adiantarse ás súas novas necesidades, falando un camiñante con alto poder adquisitivo que xa non dorme en albergues. Detectamos xa desde fai un tempo que se produce un cambio na forma de facer o Camiño de Santiago. Hai unha parte desos peregrinos ou desos camiñantes que xa non transitan utilizando como sistema de aloxamentos albergues, senón que o fan en paradores ou fan hoteles de 4 ou 5 estrelas, que están buscando a maiores desa experiencia de camiñar, esa experiencia do esforzo, buscan experiencias novas. Experiencias vinculadas co territorio e co turismo de calidade. Por iso a Mancomunidade está a preparar un paquete que dé a resposta ás demandas deste perfil de visitante. Vamos a preparar, vinculado ao Camiño de Santiago, toda unha oferta que aglutine dende todo tipo de actividades culturais, utilizar un spa, utilizar técnicas de relaxación, todo o que poda complementar ese esforzo que se ten que facer durante unhas horas e que despois podas disfrutar do noso territorio. Nesa liña, e co camiño como eixo central, en Fitur a Mancomunidade presentou un vídeo que amosa ao público un conxunto de hotéis de 5 estrelas, termalismo, patrimonio ou natureza. Tamén amosaron outra peza sobre experiencias concretas vinculadas ao enoturismo, unha proposta que vai na liña de captación de visitantes ao longo de todo o ano, pero sobre todo fora do verán. No Salnés, este ano 2024 superamos o 1.600.000 turistas aloxados. Nos meses de verán xa acadamos os límites aconsellables, non? de ocupación,
pero temos 10 meses para seguir medrando. E o Camiño de Santiago é un recurso moi interesante para elo. Porque a desestacionalización xunto coa internacionalización do sector turístico seguen a ser os dous grandes obxectivos da estrategia da Mancomunidade. A desestacionalización para nós é algo moi importante, é algo que estamos traballando, traemos distintos produtos precisamente porque creo que temos un paquete importante de posibilidades na comarca do Salnés para poder ofrecer a distintos turoperadores e sobre todo pois a esos turoperadores que para nós é algo moi importante, a internacionalización. Por tanto, temos que chegar a ese punto e aí é onde realmente temos que traballar. E destacan que na edición deste ano de Fitur mantiveron multitude de reunións de alto interese para o Salnés. Entre elas, salientaron as xuntanzas centradas arredor doutro proxecto turístico no que tamén está implicado a Mancomunidade, Navega o Camiño de Santiago a Vela. Avanzaron que no mes de xullo vaise facer un irmandamento entre todos os concellos que están vinculados ao proxecto. Ademais, a Mancomunidade presentou en Madrid Salnés Slow Business. Trátase dunha nova proposta turística que ofrece a oportunidade de combinar traballo e lecer. Máis de 80 negocios e empresas forman parte xa desta iniciativa dirixida a empresarios, altos executivos ou nómadas digitais que precisan un descanso, pero que non poden desatender as súas responsabilidades laborais. A Casa de Galicia Madrid foi escenario elixido para a posta de longo de Salnés Slow Business, coa presenza de todos os alcaldes da comarca agás do de Vilanova, que estivo representado polo seu tenente de alcalde. A Mancomunidade presentou esta proposta turística pensada para aqueles que buscan combinar a vida persoal e laboral. Necesitamos diseñar productos que nos permitan adaptarnos a las necesidades de la sociedad. ¿Y cuál es una de las principales necesidades que tenemos hoy en día? Combinar el trabajo con el descanso. Ser productivos mientras disfrutamos. Salnés Slow Business aglutina xa unhas 80 empresas do sector recollidas xa nunha páxina web específica. Din dende a Mancomunidade que é un novo xeito de adaptarse ás necesidades do futuro. Está dirixido especificamente a un perfil de empresario ou alto executivo que precisa un descanso, pero que non pode desatender as súas necesidades laborais. El Salnés Slow Business es un producto de futuro. La principal necesidad que va a tener la sociedad y sobre todo aquellas personas pues, que tienen un nivel socioeconómico elevado y que tienen pues, poco tiempo y mucho trabajo es combinar lo que decíamos, el trabajo con el descanso. Y el Salnés contiene todos los recursos para poder ofrecer eso. A oferta non só recolle aloxamentos turísticos, senón tamén opcións de transporte con chofer privado, retiros espirituais ou ofertas de lecer. Un xeito, explican dende a Mancomunidade, de desestacionalizar a demanda turística e espallala ao longo de todo o ano. Hay meses, que pueden ser julio, agosto, incluso junio, incluso septiembre, que hay un gran número de turistas, visitantes. Nosotros queremos ser un poquito más ambiciosos y eso queremos esparcirlo un poco más a lo largo de los meses, del año, y somos conscientes de que tenemos atractivo, que tenemos producto precisamente para que poder intentar que esos turistas internacionales puedan estar en nuestra comarca, que puedan disfrutar de esta comarca. Porque a desestacionalización segue a ser o principal obxectivo da Mancomunidade en materia turística. En verano, como diríamos, estamos petados, estamos en el 100%. Tenemos que trabajar en esos meses, esos otros meses, en productos que nos traigan, que nos permitan para la gente que quiere salir de casa ese fin de semana, esa semana, no solo ser una opción, sino ser la opción. Neste acto, que tamén asistiron representantes do sector privado, participou o presidente da Deputación de Pontevedra. Luis López aproveitou para enxalzar a comarca do Salnés como un piar fundamental dentro da estrategia turística das Rías Baixas. Bueno, e aproveitando a celebración de Fitur, representantes da Mancomunidade e todos os alcaldes do xeodestino do Salnés asistiron a un encontro con empresariado da China en España. O organismo comarcal leva tempo traballando para fortalecer os lazos de cooperación coas principais organizacións empresariais do xigante asiático. En xogo, ademais de alianzas turísticas, novas relacións económicas en sectores comerciais estratégicos como o vitivinícola ou o da conserva.
O Salnés segue tecendo lazos coa China. Aproveitando a celebración de Fitur, representantes da mancomunidade, os 8 alcaldes do xeodestino do Salnés asistiron a cea con representantes das principais organizacións empresariais do xigante asiático en España. Son citas que precisamente o que tratan é de unir povos, de unir China e España, neste caso o Salnés, para aproveitar tamén esas sinerxias e ao mesmo tempo eses lazos que poidan ser comerciais. Podemos estar falando do turismo. Para nós o turismo é algo moi importante. Pero máis alá desas alianzas en materia de turismo, o encontro serviu para seguir avanzando no impulso das relacións comerciais en sectores claves para a comarca, como o vitivinícola ou o da conserva. Para nós tamén é moi importante o sector do viño. Somos unha comarca productora de viño e tamén todo o que se poida axudar á comercialización, tamén queremos estreitar lazos e ao mesmo tempo tamén están moi interesados en produtos do mar, están moi interesados tamén no produto da conserva. Este novo encontro tivo lugar apenas 2 meses despois de que as principais organizacións empresariais chinesas en España visitasen o Salnés. Es una cita que hemos realizado porque hace tiempo cuando visitamos en Galicia hemos quedado hoy precisamente aprovechamos de Fitur para promover cultura gallega para ir a China. Entonces es una oportunidad muy buena, un estrechamiento entre China, comunidad china con Galicia. Marisco de Galicia es el mejor del mundo, encantamos mucho y hay gente muy simpático, como amigos todo muy bien con nosotros, sí. Por eso como hoy tengo mucho venido a Madrid a visitar nuestro. O encontro tivo lugar nun restaurante en Madrid onde a comida tradicional chinesa maridou co albariño das Rías Baixas, unha cita que ademais tivo lugar ás portas do Ano Novo Chinés que arrancou este 29 de xaneiro. Barbanza Arousa presentou en Fitur a súa oferta turística enfocada este ano á desestacionalización, buscando ser un destino atractivo os 365 días do ano. A mancomunidade aproveitou tamén a súa presenza na feira para recoller tamén o distintivo de destino turístico intelixente, converténdose así na primeira entidade supramunicipal de Galicia en obter este recoñecemento. Barbanza Arousa aproveitou a súa presenza en Fitur para presentar a que será a súa oferta turística para este 2025. Fixo coa participación dos 4 alcaldes na presentación oficial que se desenvolveu no stand de Turismo de Galicia, nun acto no que, ademais da xerente Fátima Cachafeiro e o presidente Julián Bustelo, tomaron parte tamén o resto de alcaldes da comarca. No acto presentouse o novo vídeo promocional realizado pola entidade, o título Barbanza Arousa sempre quereremos volver, enfocado en 2 valores fundamentais de destino, como son a fidelización do visitante e a oferta de desconexión da rutina os 365 días do ano. Temos un destino acolledor os 365 días do ano, un destino ao que calquera persoa se pode dirixir para desconectar, para frear da súa rutina habitual, para acoujar un momento, ¿no? Que sempre se agradece. É verdad que creo que o temos todo, que temos que poñer en valor e o que queremos é apostar por un turismo sostible, non? Un turismo onde non queremos masificacións e queremos un turismo de calidade e estamos conseguindo, non? Estar aquí en Fitur, a verdad, é clave para poder entrar en contacto con determinadas empresas que poden favorecer o desenvolvemento destes proxectos. Sabemos que a Barbanza é un destino que está en auxe, que cada vez temos máis turistas, pero tamén queremos que sexa un turismo ordenado, respetuoso co medio natural e, sobre todo, que tamén teña un impacto económico positivo na nosa economía. A mancomunidade aproveitou a súa presenza en Madrid para recoller o distintivo de destino turístico intelixente, outorgado por Segatur, converténdose así na primeira entidade supramunicipal de Galicia en obter este recoñecemento. Este recoñecemento o que nos supón é facernos unha fotofixa de como estamos neste momento nos 5 eixes estratégicos dedicados tanto á sustentabilidade como á tecnoloxía como á accesibilidade, saber como estamos neste momento e ter unha folla de ruta de mellora daquelas cousiñas que podemos mellorar. Ademais, como estamos levando a cabo un plan de sustentabilidade e un plan de destino turístico intelixente a través de 2 proxectos europeos financiados con fondos Next Generation, todo isto é algo que é vivo, que se está movendo e día a día estamos mellorando en cada un destes eixos. Como en anos anteriores, a participación de Barbanza Arousa en Fitur completouse tamén con distintas reunións e mesas de traballo con turoperadores para coñecer de primeira man as principais novidades do sector e darlles a coñecer tamén o seu xeodestino.
A Ría da Estrela presentou en Fitur as novidades da súa oferta turística baseada este ano no seu primeiro catálogo de peregrinacións marítimas a través da Ría de Muros e Noia. Aproveitou a súa presenza na feira para presentar tamén o primeiro itinerario cultural e paisaxístico circular, tomando como referencia dúas rutas xacobeas, o camiño de Fisterra-Muxía e o camiño da Ría de Muros e Noia. A Ría da Estrela escolleu Fitur, a feira internacional de turismo máis importante en canto a volume de participantes e asistentes, para presentar as principais novidades da súa oferta turística para este 2025. O alcalde de Noia, Santiago Freire, que ven de asumir o cargo de presidente da entidade en sustitución da alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, foi o encargado de presentar o seu destino, vinculado esta vez ao Camiño de Santiago. A primeira das propostas, o primeiro catálogo de peregrinacións marítimas a través da Ría de Muros Noia, que ofrece a posibilidade de facer a ruta navegando de tres formas distintas. Son as rutas de peregrinación marítima con tres operadores que a través do cumplimento das 90 millas náuticas, partindo dende o porto de Baiona e facendo un percorrido pola Ría de Vigo e Ría de Arousa, chegando finalmente a Ría de Muros Noia, con parada no Porto de Muros e tamén parada en Portosín, permite a aqueles peregrinos, aquelas persoas que fagan esa travesía en barco, ten que ser unha embarcación a vela, e o cumplimento desas 90 millas náuticas permite acadar a Compostelana. Pero a entidade aproveitou tamén a súa presenza en Fitur para dar a coñecer a Volta de Gloria, o primeiro itinerario cultural e paisaxístico circular baseado en dúas rutas xacobeas, como son o camiño de Fisterra-Muxía e o camiño da Ría de Muros. Enlaza de dúas rutas xacobeas, a de Fisterra ca ruta da Ría de Muros Noia, de tal xeito que un porcentaxe importante daqueles visitantes que fagan o seu percorrido hasta Fisterra poden continuar a través da Costa da Morte, a través de concellos como Cee, Dumbría, Carnota e Logos da Ría de Muros Noia, Muros, Outes, Lousame, Noia e Porto do Son, continuar esa peregrinación hacia Santiago a través do camiño da Ría de Muros Noia. Propostas todas elas que buscan consolidar a Ría da Estrela como un destino turístico singular e apetecible. Os concellos de Sanxenxo e o Grove andan man na organización e promoción da segunda edición da Media Maratón Entre Rías. En Fitur, os alcaldes dos dous municipios protagonizaron a posta de longo desta proba que se vai celebrar o 18 de maio polo borde litoral dos dous municipios. Telmo Martín e José Antonio Cacabelos reivindicaron a importancia do traballo conxunto entre concellos con independencia da súa cor política. O stand de Galicia en Fitur acolleu a presentación da que será a segunda edición da Media Maratón Entre Rías. A proba vaise celebrar o 18 de maio, organizada polos concellos de Sanxenxo e o Grove. A xente que lle gusta as medias maratóns teñen unha oportunidade única. Estamos convencidos, tanto o Grove como o Sanxenxo, de que esta vai ser unha proba que no calendario vai a pesar moi forte nos anos vindeiros, vai ser unha proba deportiva moi importante de Galicia e de España. A proba percorre o borde litoral dos dous municipios. Os dous alcaldes poñen esta media maratón como exemplo de traballo conxunto entre concellos. É unha proposta conxunta, dous concellos, o Grove, Sanxenxo, en común traballando para promocionar os nosos destinos turísticos a través dunha proba deportiva tan interesante como é unha media maratón que vai a percorrer as rúas e as costas destes dous concellos. Sale do Grove e chegará a Sanxenxo. A media maratón vai ter lugar en plena Ponte das Letras Galegas. Martín e Cacabelos falan da importancia de organizar este tipo de actividades fora da tempada alta para apoiar o sector turístico e hostaleiro. Ese fin de semana o que queremos que en temporada que ainda non é alta, pois prestar, digamos, as nosas instalacións tanto do Grove, infraestructura hoteleira, como de Sanxenxo, infraestructura hoteleira, no Grove gastronómica, no Sanxenxo gastronómica. Deste xeito, tanto o sector público como privado dos dous concellos, que exactamente a través do deporte e de eventos deportivos podemos acadar ese obxectivo que sempre nos marcamos, que é desestacionalizar. Estamos falando dun mes de maio, dunha fin de semana, que creo que vai a permitir
aos galegos e galegas que practican este deporte, pero tamén os de fora, a chegarse esa fin de semana aos dous concellos. Ambos rexedores aproveitaron para reivindicar este tipo de accións e a unión de dous concellos que, aínda que de cor política distinta, traballan polo mesmo obxectivo. Somos de colores distintos políticos, o alcalde Grove do PSOE, eu son do PP en Sanxenxo, pero eso quedou a un lado. Nós, cada vez que estamos gobernando, tanto o señor Cacabelos como eu mesmo, temos moi claro que os veciños non teñen colores políticos a hora de facer o mellor que poidamos para os nosos povos. É o que estamos facendo. E lembraron que teñen en común xa outros proxectos en marcha como o de Red.es, a través do que están a impulsar unha web turística conxunta. E bueno, como ven sendo habitual, Sanxenxo contou cun espazo privilexiado dentro da Feira Internacional de Turismo. O municipio instalou un mostrador no corazón do stand de Galicia. Nese espazo, o Concello ofreceu todo tipo de información para que o visitante poida gozar dunha experiencia completa os 365 días do ano. Bueno, pues sabedes, temos aquí un espacio, pues digamos, privilegiado, un stand dentro de Galicia, vale? Somos o único concello pues, de Galicia que ten un stand e estamos, creo que, pues, ubicados nunha zona privilegiada. Tamén ves que temos aquí unha foto de Sanxenxo que non vende só e playa, porque Sanxenxo tamén ten outras cousas máis que só e playa, como o noso patrimonio, os nosos sendeiros. A nosa intención de Sanxenxo é desestacionalizar, pois facer virtude do noso eslogan, que son Sanxenxo 365 días. Temos máis de 30 kilómetros de sendeiros azules, temos as nosas playas que con mal tempo tamén son bonitas e dá gusto pasear por elas, o noso patrimonio, a lanzada e moitas cousas. Bueno, a gastronomía tamén tivo un peso destacado dentro da proposta que Galicia levou este ano a Fitur. Por exemplo, a Asociación de Empresarios en Grove se aproveitou para dar a coñecer na feira a Festa da Centola do Grove. A entidade promocionou as súas xornadas gastronómicas desvelando o cartel deste 2025. Trátase da 23ª edición que se vai celebrar do 27 de novembro ao 8 de decembro. Dentro desta acción promocional, en Groves tamén organizou unha degustación de centola. Nela participaron medios de comunicación especializados ou representantes de axencias de viaxe. Contou tamén con representación institucional. O acto asistiron, entre outros, o alcalde do Grove, o presidente da Deputación de Pontevedra, o presidente da Mancomunidade ou tamén o seu xerente. Un pouco que vamos a facer é ensinar a centola en sí e dar a probar que degusten a centola do Grove e ao mesmo tempo pois facer presentar un vídeo promocional do que o Grove pode ofrecer, centrado sobre todo na nosa centola. Convidamos a empresas de turismo, sobre todo prensa, tamén medios de comunicación, radio, temos bloggers gastronómicos e tamén pois axencias mayoristas de axencias de viaxe, porque o que pretendemos un pouco é nesa temporada baixa, digamos, novembro e decembro, que é a Festa da Centola, pois que a xente se anime pola nosa gastronomía, pola nosa centola, a vir ao Grove e disfrutar de todo o que lle podemos ofrecer. E o presidente do Goberno visitaba o stand de Galicia en Fitur na derradeira xornada dedicada ao público profesional. Pedro Sánchez interesouse pola oferta turística da nosa comunidade e a proposta que a Xunta levou este ano á Feira de Turismo. Foi recibido no expositor galego polo director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, e o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. A visita tamén asistiu o secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro. Tamén se achegaba ao stand galego o líder da oposición e presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. Neste caso foi recibido polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Logo das 3 xornadas dedicadas ao público profesional, a feira abriu ao público xeral durante a fin de semana. Neses 2 días, no stand galegos, sucedéronse as actuacións e demostracións da cultura e artesanía do país.